Eu son Alberto Rolán e interpreto o personaxe de Edmund. Edmund é o pequeno da familia Tyron, fillo de James Tyron, de Mary, e ten como irmán a Jamie. O personaxe que fago, o que estou construindo, mellor dito, é un personaxe vitalista, un personaxe romántico, soñador, un personaxe tamén que, bueno, como na vida mesma está cheo de contradicións, non? Esas contradicións fan que sexa un personaxe como todos os que están nesta peza moi interesantes, non? Porque parten un pouco da experiencia real do propio autor, non en van, o personaxe que interpreto é o alter ego do propio Neil. A parte destas características un pouco básicas do personaxe, tamén hai que dicir que Edmund é un personaxe moi viaxado, un tío que estivo por Latinoamérica, estivo marcado, podes dicir que casi lle deu a volta ao mundo, non? Facendo determinados traballos como buscador de ouro, como polizón, como mariñeiro. Entonces, ese carácter tamén fai que o personaxe sexa un personaxe, aparte de viaxado, un personaxe tamén culto, non? Porque é un personaxe que ten unhas inquietudes culturais bastante elevadas, un home que lea a Nietzsche, que lea a Baudelaire, que lea a Dostoyevsky, etc. Na construcción do personaxe, os puntos en común que pode ter comigo, hai varios puntos, non? A vitalidade, eu teño agora unha nena de 1 ano e medio, entonces a vitalidade creo que está nos dous. O carácter enfermizo que ten Edmund, afortunadamente non o teño eu, polo de agora. Sempre se lle dá, os personaxes sempre intentas aportar partes túas para que vayan enriquecendo o personaxe. Ás veces se acercan máis a ti, ás veces se acercan menos. Por último, o proceso está sendo intenso, é un proceso intenso. Evidentemente, interpretar un personaxe destas características sempre é dificultoso porque, como dixen antes, son personaxes poliédricos, son personaxes que teñen moitas direccións, son personaxes que son antagónicos en sí tamén, non teñen só unha dirección marcada, non? Por iso tamén fan desta peza que sexa unha peza de carácter universal e unha das xoias do teatro contemporáneo.